O Ourense Film Festival abre o período de inscrición para participar na nova edición de Made in Ou, a sección dedicada a dar visibilidade aos proxectos audiovisuais vencellados á provincia de Ourense. Made in Ou naceu o pasado ano co obxectivo de ofrecer un escaparate dentro da programación oficial do festival para aquelas pezas que, pola súa natureza ou formato, non compitan nas seccións oficiais. Trátase dunha oportunidade para que o talento ourensán poida amosar o seu traballo público e compartir espazo coa programación do festival. As obras seleccionadas serán proxectadas entre o 25 de setembro e o 4 de outubro, datas nas que terá lugar o 31 Ou. O lugar elixido será a Sala do Cine Cineclube Padre Feijóo, que se convertirá así nun punto de encontro para os creadores e creadoras de toda a provincia. Para optar á selección en Made in Ou, os proxectos deben cumplir polo menos un dos seguintes criterios: ser unha produción realizada por unha produtora ourensá, contar cun director ou directora ourensá, ter un equipo técnico composto como mínimo por un 80% de profesionais ourensáns ou que o 80% da metraxe fose gravada na provincia de Ourense. Ademais, xa está aberto o prazo de inscrición para as súas dúas categorías competitivas principais, a sección oficial internacional e a sección oficial Panorama Galicia. No caso da primeira, poden entrar pezas producidas en 2025 ou 2026, que non fosen estreadas comercialmente en España antes do 4 de outubro de 2026. Para Panorama Galicia poden participar obras producidas íntegramente en Galicia, coproducidas con participación galega ou con dirección galega, realizadas entre o 25 e o 26. No caso de producións españolas, deberán contar con parte do equipo técnico e artístico galego ou ter unha temática central galega. As longametraxes deben superar os 60 minutos e as curtas non exceder os 15.